Finalmente, está un asunto que, bueno, quizáis o nome que lle puxen é moi técnico ou un pouco hermético, pero que en realidade o concepto é clarísimo, que é o de sermos maniqueos. Esta actitude consiste en identificar que todo na vida hai bos e malos, anxos e demos. Xente que está comigo e xente que está contra min. Obviamente, eu son o bo e todos os demais son malos. Cantas veces non dixemos esta frase de podemos pensar diferente, pero temos que aceptarnos e entender o punto de vista dos demais. Pois isto que nos está facendo no conflito catalán e por iso existe. Isto que se chama empatía, que é poñerse no lugar do outro e intentar ver e entender como pensan, inda que non o compartas, é moi enriquecedor. Soamente se entendes cal é a postura dos demais e entendes o porqué dela, pois poderás chegar a acordos e solucionar os conflitos. A outra opción é non entendelo e que os conflitos non só existan, senón que cada vez vayan a peor. E seguramente os que estades vendo este vídeo diredes, non, iso non existe. Bueno, non existe, en fin. Cando diga as seguintes palabras, algo pasará na vosa cabeza. No conflito catalán hai dous bandos. Hai un bando que ten a razón absoluta e ten todo o dereito a exixir o que está exixindo. Por outro lado, hai un grupo que non se entera destes motivos que teñen e como non se entera están R que R nunha cousa que non ten sentido e están a defendendo un día tras outro sen importarlles o que poida chegar a pasar. Aposto que irades a que mentre eu dicía estas palabras vos, subconscientemente, cando falaba dun grupo e doutro, estabades poñendo nomes e apelidos a cada grupo. Dame igual se os primeiros eran os independentistas e os segundos unitaristas ou ao revés, os primeiros unitaristas e os segundos independentistas. Dame igual. Dame igual que pensedes que xan os vos e os malos, pero pensades que hai vos e hai malos que non se enteran de que os vos son vos. Pois é aí onde está o problema. Convídovos agora a facer un pequeno xogo experimento que é darlle para atrás o todo o vídeo, volver a ver dende o principio e dende ese comezo mudar nas cabezas as posicións. Intentar facer un exercicio de empatía e, veña, vou posicionar como vos os que penso que son malos e como malos os que penso que son vos. A ver que pasa. Posiblemente o que nos decatemos é que nin os vos son tan vos, nin os malos tan malos. Posiblemente nos decatemos de que son dúas ideas distintas e que se uns cedemos por un lado e outros por outro, podemos chegar a unha solución que non satisfaga a todos ao 100%, pero que sí que poida permitir parar o conflito, que no fondo é o que queremos. E se facedes ese exercicio de empatía, pois posiblemente teñades feito dúas cousas moi importantes. Poñervos no lugar de outro e entender mellor cal é a situación do conflito e por que uns reclaman unha cousa e outros outros. E o segundo, estaste poñendo por riba do nivel dos políticos que temos agora mesmo e que son incapaces de facer algo tan simple. Espero que este vídeo vos gustase, vos parecese interesante, que as reflexións ou estas ideas pois tivesen un pouco de contido para vos, que valesen. Calquera cousa, por favor, abaixo en comentarios incluso para discutirmos, para falar, non discutirmos, non dialogarmos, para falarmos, para pensarmos xuntos e buscar ideas, que ao final o que interesa é axuda a solucionar estes conflitos. E nada, como sempre, eu son Miguel FP e vémonos na próxima.